Decímolo porque un país que ten o seu patrimonio en ruína é un país arruinado. E isto representa o desleixo que se practica co noso patrimonio e coa nosa historia. Sigo dicindo. Temos que atoparnos outra vez os nosos edificios restaurados para poder explicarmos o que fomos, o que puidemos ser e non fomos e o que actualmente somos e queremos ser. Pero temos dereito a saber da nosa historia. Orlando está aquí. Orlando, que o teño moi cerca, amablemente abrigándome, pois vai dirixirvos as primeiras palabras. Moitísimas grazas a todos e todas pola asistencia. Moi ben. Bueno, decir bo día está ben, queda tal, pero vamos ir empezando. O tema do patrimonio non é un tema que teña moita fortuna nos tempos que corren, non? Aquí na Terra Chá, como desgraciadamente no resto de Galiza, atopamos exemplos abondosos do que estou dicindo. Concretamente, hai tres enclaves aquí moi cerca que coñecedes a maior parte de vós que padecen a maiores desta torre pois a indiferencia cando menos de todo o mundo. E casos como este poderíamos estar bastante tempo falando dele. Estamos nun sitio emblemático que, como dixo Alberto, pois tamén padece esa ansia por facer desaparecer todo o que é noso e todo o que nos identifica como nación e como xente que quere vivir respetando a súa historia, que é a Torre da Caldaloba. E a propósito deste tema, curiosamente, que a min estes días, falando desto, preparando isto un pouco e tal, recordábame os ciclos da historia, non? Hai 20 e tantos anos houve unha asociación cultural na Terra Chá que se chamou Brigadas en Defensa do Patrimonio Chairego, que fixeron desta torre o seu tema fundamental simbólico en defensa do patrimonio. Esa asociación que fixeron un grupo importante de rapaces e rapazas da Terra Chá e dos arredores, pois preocupáronse basicamente da difusión, de dar difusión á importancia que podía ter o patrimonio con relación á nosa cultura e á nosa forma de ser diferenciada, non? Tamén se fixeron outros moitos traballos, fixéronse aquí un par de xuntanzas, polo menos, de que eu seipa, de limpeza
para dar a coñecer, popularizando o que era a historia e o patrimonio da Caldaloba, e aquí estiveron acampados en dúas ocasións, en anos distintos, puñeron a andar unha serie de premios que se lle daban a determinadas personas relacionadas coa defensa do patrimonio na comarca da Terrachá e arredores, que se chamaban premios Caldaloba, que eran 3 premios concretamente, a de brigadista Caldaloba, Constanza de Castro e o capitán Mudarra, que era xustamente o punto negativo á persona que contribuía precisamente ao esquecemento e á perda do patrimonio, entre outras moitísimas accións. É un momento, se cadra, de recordar tamén as historias pequenas. A grande xa non la vai contar agora, unha parte dela, Xosé Antón Meilán, e as pequenas son estas outras historias que eu creo que non se deben descancer e que se debe de... Eu comprométome a volver aquí de explicarvos máis cousas porque Caldaloba ten moitas implicacións co degolamento do Mariscal Pardo de Cela, moitísimas e moi interesantes ademais. Fixen un resumen dun traballo que se vai a publicar na revista Murguía, está aceptado xa, é un pequeno resumen do fin do antigo reino de Galicia que termina aquí, ca loita de Constanza e Fernán Ares de Saavedra. Entón, leo para ser rápido e terminar así. Estou aquí, amigos chairegos, porque esta torre fortaleza está xunguida ao tráxico final do Mariscal Pardo de Cela, mas non só iso, senón tamén ao tráxico final do seu fillo, Joan Núñez de Pardo, que foi degolado co indio. Non sabemos o motivo, por que o degolaron. Nada din os documentos ao respecto. É outro misterio e vinganza nesta historia mariscaliana. Só temos unha pequena referencia que nos dá a relación da carta executoria, que dice o seguinte, do fillo, Era mozo virtuoso de edad de 22 anos, foi súa morte como de un mártir, porque xamais se achou error que fose contra persoa alguna, mor ni menor, maior ni máis pequeno, senón por os pecados do seu padre, e querelo defender como debeu, que o mataban, a Pardo de Cela. Sepultárono xunto a él, Deus haxa misericordia da súa alma. Mais agora, visto desde a perspectiva de hoxe e da historia de Pardo de Cela, sen lugar a dúbidas, nin en Castela, nin no Obispado mindoniense o querían vivo, pois temían que seguise os pasos do seu pai. Estaban no certo, e cortaron polo sano. Degolárono co pai, así sin máis. Morte e sangue novamente. Se foi Constanza quen tomou a iniciativa de meterse en Vilaxeán, que non faría un home de 22 anos que andaba cando o pai de refrega en refrega. Con toda certeza meteríase aquí, xunto coa súa irmá, para vingar a morte do pai. O sangue dos Pardo de Cela era así, inconformista, rebelde e loitador ata o final. E quero recordarvos que Pardo de Cela, o derradeiro día da súa vida, ese mismo día en que degolaron o fillo, saiu da casa de un coengo da Catedral de Mindoniense, de Fernán Balea, hai nombre e todo, saiu da casa de un coengo para a praza onde o axusticiaron. E saiu desa casa porque aí tiñanlle preparado o testamento, aí firmou o testamento de os bens que tiña da Iglesia mindoniense. Non foi desde o cárcere mindoniense, onde estivo preso varios días. Falan, a relación da carta executoria fala de 10 días, que estuvo 10 días en Mondoñedo, non? Non foi, repito, desde a cárcere mindoniense onde estuvo preso varios días, para a praza, como o fillo. O fillo foi desde a cárcere para o cadalso, non? Non foi da casa, senón que foi da casa, repito, de un coengo da catedral para o cadafalso. Sempre os cregos polo medio. Aquí está o problema da historia de Pardo de Cela. E unha vez que é executado por mandato de Fernando de Acuña e as bendicións da Iglesia mindoniense, a súa filla, Constanza de Castro, e o seu marido,
Fernán Ares de Saavedra, deciden en Consello Familiar, e sabémolo porque o di Vasco da Ponte, e además un dos documentos que manexei estaban buscando unhas testemunhas para un xuicio que había da sucesión de Burela, que era do Bispado de Mondoñedo, e correspondíalle toda esa zona de Burela hasta Viveiro, a Beatriz de Castro e a Pedro de Bolaño. Plantexaron un xuicio porque a Iglesia mindoniense quería novamente recuperar esa parte de Burela para él. Piden uns testigos, e eses testigos eran de Pedro de Bolaño. Por eso digo que hubo unha xuntanza familiar. Unha vez que degolan o Mexcal, que facemos? Tomamos a fortaleza de Vilaxoán, non? E sigo contando. Eso que Constanza de Castro e Fernán Ares de Saavedra deciden en Consello Familiar meterse con un puñado de criados nesta fortaleza de Vilaxoán para botarlle un pulso aos reis católicos e tratar de recuperar os bens que lle foran incautados nada máis ser asesinado. Constanza e Fernán Ares siguen, amigos chairegos, como Pardo de Cela, loitando contra a política invasora dos reis católicos. Seguían defendendo o seu. Nesta fortaleza, Constanza e os seus combatiron máis dun ano. Eu podo dicir que históricamente teño comprobado que estuveron como mínimo 13 meses. É dicir, un ano e un mes como mínimo. Eu calculo que 14, 15 estuveron aquí metidos. E chovendo tamén, como hoxe. Estuveron aquí, esos 13 meses, contra as tropas reais, as de Lope de Haro, contra as tropas reais, e as que se sumaron as de Diego de Andrade e de Álvaro González de Ribadeneyra. É dicir, aquí había 3 grupos de tropas tratando de tomar Vilaxoán, en donde estaban metidos Constanza e Fernán Ares. Din os documentos que esta torre fortaleza estaba sitiada por moitos homes de pé e a cabalo. Por moitos homes de pé e a cabalo. Eran, amigos chaigueros, 3 grupos de tropas, cada un coa súa xente armada para tomar Vilaxoán. Que foi unha loitadura, que foi unha loitadura, aínda se pode contemplar na cara sur da torre, onde son visíveis varios ocos polas pedras que foron feitos polas pedras dos tabucos. Unha das cales, e por certo, eses bolaños, esas pedras dos tabucos, aí tedes no sótano da unha hora a velas. Eu xa as teño fotografiadas desde os 2005, estiven aquí por primeira vez. Unha das cales feriu a Fernán Ares de Saavedra. Dínolo Vasco da Ponte. Dice, y Fernán Ares, que también adolesció, fue ferido de una piedra de un trabuco. Aquí, que sepades, aquí combateuse fortemente e sin piedade. En Vilaxoán, na vosa terra, amigos, este puñado de galegos capitaneados por Constanza loitaron ata desfalecer, ata que as súas forzas non puideron máis. E segue dicindo Vasco da Ponte, y porque le secó el pozo de agua, hinchóse de agua llovediza, la chuvia, y pudrióse toda. De manera que todos adolescieron, es decir, todos se enfermaron, y la señora Constanza falleció dentro. Sabemos, por documento, que o 27 de novembro de 1484 estaban aquí metidos, en novembro. Entonces eu pregúntome, alguén pode creer que nos meses de decembro ou xaneiro, que sería cando deixaron a loita, en pleno inverno en Galiza, pode secarse un pozo? Dádelle voltas, pensade. Non creo nesta explicación, compañeiros. Emplean a mesma artimaña que emplearon na Frouxeira. Despois, na Frouxeira, despois de 2 anos e medio de mortes, ante a imposibilidade de tomala polas armas, sobornan, compran aos criados e toman por traición a Frouxeira. Sabemos,
estou falando agora con un compañeiro, que foi Roi Cofano, está comprobado, que era de Bacoi, ainda hoxe no pobo hoxe, é o pobo dos prexurados. En Vilaxoán pasa o mesmo. Despois de 13 meses, un ano longo, de rexa loita e ante a imposibilidade de derrotalo polas armas, envelenanlles as augas. Envelenáronlles as augas. Esa é a miña explicación. Esta historia mariscaliana está chea, ollo, de trampas, traicións e mentiras que queren ser históricas. Sempre con enganos e trapazas. O bispo mindoniense presentou nun xuicio un testamento falso do mariscal, que a firma do mariscal tamén falseada, que lles puxo unha neta do mariscal, porque o bispado de Mondoñedo, aparte de recuperar as súas terras, colleu outras que eran do mariscal. Entonces a neta pleitea para recuperar esas terras do avó. Mais, a Pardo de Cela colleno en Castrodouro, como sabedes moito de vosotros, porque lle tenden unha trampa na casa de Fonso Yáñez. E fai pouco, no 2013, porque publicaron o testamento de Pardo de Cela, sabemos quen era Fonso Yáñez. Andábamos detrás del, todos os historiadores de Galicia, a ver quen era ese famoso Fonso. Eu supoñía que era un crego, pero no testamento Pardo de Cela, con nombres e apelidos, deixolle a Fonso Yáñez, capelán do bispo que vive en Castromouro, deixolle non sei que cousas. É dicir, que Fonso Yáñez, e aquí está outra vez, o fío conductor dos cregos, tendille unha trampa a Pardo de Cela, e a cuña, collo, además aí houve tantos cronistas reais como a relación da carta de executoria, aí houve unha loita gorda e houve mortes aí. E dai, como sabedes, lévano para Mondoñedo, onde estuvo 10 días preso, e degolan ao mariscal e ao fillo. Por lo tanto, é outra trampa máis, como veis. Como vedes, hai todo un regueiro de feitos mouros, moi mouros. É unha liña directa entre os cregos mindonienses e a degolación do mariscal. A Frouxeira nunca foi conquistada polas tropas casteláns, por iso é o único cacho de terra ceide coa que non puido a política asimilista dos reis católicos. E Vilaxoán tampouco foi conquistada nin derrotada polas armas. Envelenanlles as augas e tuveron que depoñer a loita porque Constanza morreu e os demais, din as crónicas, adolescieron, é dicir, enfermaron por esa auga que estaba podrida. Aquí, repito, loitaron ata que non puideron máis. E por todo iso, Vilaxoán, como a Frouxeira, son símbolo de loita e resistencia para todos os galegos, polo menos para os que coñecemos esta tráxica historia. Son, pois, e termino, dúas fortalezas simbólicas para nós, as que temos que peregrinar coa ilusión do que arela unha Galicia de seu, porque representan esa Galicia loitadora e que non se rende nin nos peores atrancos. Debemos protexelas e restauralas como sinal e lembranza desa patria soñada. Aquí, ademais, en Vilaxoán, compañeiros, está enterrada Constanza de Castro, esa muller que pagou coa súa vida un longo ano de loita contra as tropas de Castela. Polo tanto, esta é terra sagrada, é terra que debemos venerar porque estamos pisando os osos e a sangue dos que aquí loitaron. E vou vos facer unha proposta a que todos os que estamos aquí debemos comprometernos. Temos que facerlle unha estatua a Constanza de Castro. Hai que facerlle unha estatua ao pé desta torre como homaxe
porque representa o símbolo desta loita en Vilaxoán e, ademais, para que as xeracións vindeiras non se esquenzan de que unha muller coa sangue dos Pardo de Cela e un puñado de galegos loitaron ata a extenuación das súas forzas contra as tropas casteláns e as dos seus achegados galegos. A Frouxeira e Vilaxoán representan a forza dunha Galicia que resiste e loita. Mais Vilaxoán aínda foi máis alá, porque representa o último bastión deste antigo reino de Galicia que ven xa do reinado dos suevos, dos reis suevos, e que ten as raíces, as raigames, os alicerces, nos celtas galaicos e no Monte Medulio, que, como sabedes, aí morreron moitos galegos porque preferiron morrer que a ser romanizados. Na que, repito, aquela xente do antigo reino de Galicia, estes celtas galaicos, loitaban ata o esgotamento contra as tropas invasoras. Por todo isto, a Frouxeira, Vilaxoán, Caldaloba, deben seguir en pé. Teñen que seguir en pé. E remato cunhos versos do noso gran poeta chairego Manuel María, que resumen en parte, resumen todo isto que vos acabo de contar, que dice que hai sombras que sempre nos asombran e alboradas que non volven capais. Se queredes facer alguna pregunta, a vosa disposición, e se non, pois, terminamos alguna cosa que vos haya chamado a atención. Sí. Da Frouxeira me parece que queda absolutamente nada. Nada, queda... Sí, sí, por as pedras, sí. despois do feito final. Queda o recinto de abaixo, o recinto de abaixo, o recinto de arriba que dicen que era a bañeira do Mariscal, ou así, dicen por ali estaba a torre está estudiada, a torre de homenaxe que era de madeira, por iso ten tantos ojos. E aquelas pedras aí teñen... Exacto. Sí, e tiña, a parte que vostede conoce, era inexpugnable, el pico, tiña un único acceso, cando fui a visitar, tiña 14 anos, era un carreirín, era todo un carreirín, non se chegaba con coches, había que ir andando, tiña un único acceso, e desde ali vían chegar as tropas, todo, tiña 3 sistemas defensivos. Vilaxoán, claro, non se tomou, era imposible de tomala, porque a única maneira de entrar e derrotar a xente era entrar pola porta principal, esta de aquí, non? Por iso, bueno, en Ferreira do Valedouro sabedes que se fala dos mártires da Frouxeira. Hai un documento de Luís de Mudarra, o capitán de Luís de Mudarra, que se retira a Galiza e retírase ao mosteiro de San Martiño de Mondoñedo, entonces era un mosteiro de monxes. Por certo, a base estuvo no degolamento, era moi amigo, tamén lle deixa diñeiro Pardo de Cela para refacer a sacristía do mosteiro, retírase aí Luís de Mudarra e fai unha donación á iglesia de San Martín de Mondoñedo de facer un altar e venerar a unha virxe, non me acordo, Santa Catalina me parece. Dice que o fai polas moitas mortes que hubo na Frouxeira, para que Luís de Mudarra, un capitán que levaba 3 anos en Galicia desfacendo torres, falase de 200, torres que desfixeron, entraron aquí, para que un capitán diga que houve moitas mortes na Frouxeira e que tuvo que haber moitas mortes. Cousa que aquí ao parecer non se deu. Claro, aquí
resisten hasta o final, non? Eu teño a miña historia sobre o envenenamento das augas. Eu non creo desde logo que se envenenaran así, e menos en decembro, xaneiro, febreiro, que é cando te poñen. Eu creo que, si, como se dice, que está investigado tamén, que dados conta que esta era unha torre fortaleza militar, e tiña 4 cosos, tal, estaba aí encima dese pico, aí, que tiña que ter. De feito, estaban as tropas reais, as tropas de Castelo, das de Lope de Haro, estaban dentro cando deu Constanza e Fernán Ares. Justan, toman e larganos, collen o alcaide prisioeiro, teñen un prisioeiro aquí, e eu creo que ao ser unha fortaleza militar tiña que ter abastecemento de auga. Eso, non tiñan que andar acarreirando auga para manter aquí, eran 100 lanzas as tropas reais. Dice Vázquez Seijas, parece el documentou, no, que no sótano, non hai máis que picar aí un pouco, no sótano había un pozo de agua corrediza, subterránea. Claro, eu penso que o que fixeron é ou ben desviaron a auga, quedaron sin auga dentro, teñen que beber do alxibe. Hai historiadores que dicen que foi o alxibe, e o alxibe, claro, énchense de auga da choiva, e, como sabemos todos, a auga da choiva produce gastroenteritis, que é do que morre Constanza, e todos os demás adolescian. Ou ben envenenanlle directamente. Exacto. Eu faigo esas dúas explicacións. Da familia de Fernán Ares, saben de onde provén? De Taboi, do Palacio de Taboi, son os Saavedra, que, claro, fixades a diferencia que hai con Pardo de Cela e Fernán Ares de Saavedra. A Fernán Ares de Saavedra, unha vez que termina o cerco, véndenlle. A orden real decía que si se opoñían os nobres galegos a non deixar os seus bens e as fortalezas e tal, o que había que facer era aforcalos, primeiro, desfacerles a torre de fortaleza, desfixéronse 200 ou algo así, e venderlles todos os bens, a Fernán Ares. Además está aí algún de vosotros, o mellor, eu non trouxen aquí o traballo ese grande, todos os bens que lles venderon eran dos Saavedra, porque Constanza tiña todo incautado por parte do pai, todos, pero é un feixe de terras, de montes. Que pasou? Claro, desde a perspectiva de hoxe podemos decir, oye, meterse en Vilaxoán a loitar contra unhas tropas de fora é un suicidio, podemos pensar, non? Que pasa? Que Fernán Ares de Saavedra era íntimo amigo, era capitán, cobraba diñeiro a soldo dos Andrade, os que se levaban moi mal para o de Cela. Chocaron e quixo facerlles aí unha torre fortaleza en Samaruco, ao lado do Pazo. Aí están os restos. Que creo que pasou? Que houve consello familiar e que dirían, oye, mal seña que non nos boten unha man os Andrade. Que pasa? Certo, moitísimo poder. Que pasa? Que, porque, bueno, aí os Andrade chapó, hai que levantarse o sombreiro. Cando lles venden todos os bens na Praza das Cortiñas de Lugo, a Fernán Ares de Saavedra, a parte repartiron a herencia ao Morgán Monteiro do Saavedra en 3 partes. Unha parte para Lope de Haro e os Reis, para o Estado, outra para os Andrade e outra para os Rivadeneira, que eran os que estaban aquí para tratar de tomar. E os Andrade, a parte que lles tocou, deulla a Fernán Ares de Saavedra. Foi un xesto, eu por iso supoño que pensarían o mismo que puido ocurrir con Pardo de Cela en Mondoñedo. En Mondoñedo, a relación da carta executoria dice que o degolaron tan presto,
tan presto, esa palabra, tan rápido, porque tiñan medo que o viñesen a liberar os outros Pedros, Pedro de Miranda e Pedro de Bolaño, que dice Vasco da Ponte que aquí en Galicia neste momento había 3 Pedros moi famosos: Pedro Pardo de Cela, Pedro dos Bolaños, de Meira, e o Pedro de Miranda, na zona de Meira, por aí, no? Que os 3 facían mitad de Galicia, sobre 5.000 tropas ou algo así, xente. E por iso, eu creo que tamén a Pardo de Cela non sabeu, todavía non apareceu a sentenza de morte de Pardo de Cela. Eu creo que o cociñan entre o bispado mindonés, entre os pregos e Fernando da Cuña, e que lle cortan, fai o testamento e fanlle hasta as tranca, oblígano aí, fai o testamento e salta o testamento, que a tinta ainda fresca, hai testigos que o dicen, sal para o cadafalso onde lle cortan a cabeza. A él, ao fillo, que creo que é un Pedro Miranda, que aí aparecen 3 cráneos na tumba de Pardo de Cela, e aos que non son nobles, como sabedes, tierra, ou terra. Queredes algunha cousiña máis? Podíamos votar toda a semana, porque nos gusta a historia. Sí. Eu cando presentei hai un ano ou 2 anos un pequeno estudio sobre o testamento, que é moi interesante, de Pardo de Cela, empezamos a 7, eu falei pouquísimo, porque o que máis interesa son preguntas, porque salen un montón de cousas, non? Empezamos a 7 e terminamos ás 12:30 da noite. Pero que bonito, pero tanta sabiduría. Estaba cheo, ademais, como aquí agora, non? Así que nada, contades como eu apoio para todo, e hai que loitar ao que seña e tratar de restaurar, porque aquí está unha das partes da historia máis interesantes da nosa terra de Galicia, non? E moitas gracias por estar aquí.